movimento conxunto do Levante, tocando cara atrás Espí. Esa bola que xoga Algovia apoiándose en Elguézabal. Antes de que comece o partido digo que o Levante tampouco vai salir coa idea de presionar al arriba, de ter abafado a Pontevedra, sino que vai ser un pouco ao revés. Pontevedra está recibindo moi poucos goles, está xogando moi compacto, moi serio, con moi poucos metros entre as liñas, e iso vai a obrigar ao Levante a ter as cousas moi claras a hora de salir nas contras, porque o Pontevedra vai no apretar seguro dentro do minuto. Aí temos o Pontevedra, esa primeira recuperación con Héctor, hoxe ocupando carreiro esquerdo da defensa do equipo pontevedrés. Este Manu Vizoso, tamén unha boa oportunidade pro porteiro do Morrazo. Esa bola que poñía Fontán, derrubado Xavi Domínguez. Será saque de banda favorable ao Levante. Aí vai poñer a bola en movimento Marcos Navarro. Tocou a carón del, está Óscar Clemente. Este que recibe Cabello, presionado por Charlie, por Carlos López. Houbo falta cometida polo dianteiro. Sí, os dous equipos dan a idea de que queren xogar en moi poquinhos metros. Estamos ollando dende arriba os poucos metros onde están os dous equipos. Iso levanos a pensar que o partido vai estar moi intenso nas accións de medio campo, porque os dous equipos é moi difícil sair da presión que van a exercer un sobre outro. Sacaba Marcos Navarro buscando a presenza de Víctor Fernández, a bola que acabou nos pés de Manu Vizoso. Hai xogadores deste Levante que non son titulares habituais na Liga, pero Milucho, temos que poñer o ollo sobre deles, porque temos aquí Víctor Fernández, internacional sub-17, Carles Espí, internacional sub-19, Xavi Grande, internacional sub-18. A verdade é que as categorías inferiores do Levante están sacando xogadores impresionantes. Sí, de feito, si fai uns anos na Comunidade Valenciana entre Villarreal e Valencia levábanse todo, agora mesmo o Levante está sendo un gran candidato a disputar con eles todo. De feito, a temporada pasada foi o gran vencedor, prácticamente si fuese unha suma de todas as categorías do fútbol base, non? Porque o Levante empezou a traballar darreo nese aspecto, a situación económica obligou tamén a darlle saída aos xogadores, e todo isto leva a que sexa un equipo moi novo e con moitos xogadores de calidad. Este Pelayo, xogador que foi fichado despois desa lesión de gravidade de Víctor Vázquez, tocou para Iratsu, en curto Igor con Jelko Pino, a piques de marchar, e escorregulla a bola por debaixo do pé a Manu Vizoso. Tocou Pelayo apoiándose con Javi Fontán, vaise para arriba Javi Fontán o Vilagarcián. Aí está ese primeiro caneo de Fontán, apoiándose en Jelko, este Samu Mayo. Ese toque dos xogadores que ten aí no centro do campo Pontevedra, xogadores como Jelko, como Samu Mayo, como o propio Iago Novo. Se ten muitísima calidad aí nese medio campo. Vamos a ver Chiqui, que se vai de un de dous. Esa primeira aparición de Chiqui no partido, xogada marca da casa de Chiqui, a diagonal cara dentro, e o remate que se foi por riba do traveseiro. Sí, buscou máis golpeo con forza que colocación. Chiqui dende aí ten un bo golpeo, e bueno, se foi un pouco cansada, pero bueno, é unha declaración de intencións de que o Pontevedra non vai a darlle moitas facilidades ao Levante, non? Vai presionar arriba e vai intentar rematar as xogadas o antes posible para evitar as posibles contras do equipo levantino. Esa saída do Levante dende a cova con Algovia, quería xogar Algovia con Marcos Navarro, hubo falta cometida por Marcos Navarro. Aí está tirado no chan Xavi Domínguez, o xogador ourensán, de regreso a Galicia esta temporada despois dun ano no Guijuelo, gozando hoxe de minutos nesta Copa do Rei. Importante que os xogadores que teñen poucos minutos teñen que demostrarle a Iago que teñen dereito a xogar máis minutos, non? Isto é un escaparate para eles, e teñen que pensar que un minuto xogado é un regalo do fútbol e que tens que aproveitalo. Pois xogadores como Carlos López, que non está entrando no equipo titular, como Xavi Domínguez, como o propio Iago Novo, que comezou como titular, agora vai alternando titularidade con suplencia. Aí temos a saída de Manu Vizoso. Ten que estar seguro nestas primeiras accións Manu Vizoso para gañar confianza. E sobre todo porque a defensa do Pontevedra está xogando moi arriba e está obrigando a estar moi atento neses balóns. E bueno, a falta de minutos tamén pode notalo co paso, se comete algún erro Manu, ¿no? Pero esperemos que a tranquilidade esa fundamental, como é que demostre o porteiro que é. Tocou Igor Irazu apoiándose en Javi Fontán. Este xogou atrás cara a Pelayo, incorpórase Pelayo, volve a apoiarse en Javi Fontán.
Outro xogador que volveu a Galicia, recuperou varios xogadores, o caso de Fontán, que estivo no Avilés, que estivo no Talavera, e este ano está de regreso aquí en Pontevedra. Vaya diagonal cara a Iago Novo, control exquisito de Iago Novo. Aí temos a Iago Novo, o xogador de Ferrolterra, quería combinar con Xavi Domínguez, consegue roubar o equipo do Levante con Fabricio. Este que deixaba Espí, Fontán, Carlos para Fontán, pode chegar Fontán, meteu o corpo Marcos Navarro, evitou o avance de Fontán. Aquí está con muchísima ilusión, e imaginamos que tamén a jornada pasada ese gol animouno a ser ainda un pouco máis ofensivo, non? Agora a saída por parte do Levante, Víctor Fernández, lembre, xogador de só 17 anos. Vai recibir Fabricio, ex do Celta Fortuna. Fabricio tentaba marchar, Fabricio poñía a bola na frontal, ese traballo na presión de Xavi Domínguez, tamén de Chiqui, recuperación de Xavi Domínguez, quería tocar para Iago Novo e volve a dominar o Levante. Outra vez xogando o equipo levantinista con Cabello para el Guézabal. Este que toca no centro do campo é Algovia. De novo Cabello, ven a recibir Óscar Clemente, dando a bola arriba Óscar Clemente, curtou coa cabeza Javi Fontán. Levaba Xavi Domínguez, a loita de Jelko Pino, foi derrubado Jelko Pino, pero colleu a bola coa man e é o que indicou o árbitro. Muchas veces sucede en partidos de diferentes categorías que a falta que che pitan na categoría túa máis baixa non leva a mesma correspondencia nestas categorías, non? Necesitan un pouco máis para que sea efectiva esa falta, non? Agora mismo Jelko probablemente en segunda red que se lle pitado falta, pero está pitando un árbitro de segunda división, dos vos, e para él non hai falta. O envío arriba de Sergio Lozano foi moi pasado, pero conseguiu facer un gran control. Bueno, aí vemos a calidade dos xogadores, o control que acaba de facer o central Cabello. Foi sensacional como baixou esa bola e o remate marchou desviado. O control é boísimo, a reviravolta se vai un pouco arriba, pero o control é espectacular, ¿no? Cando todo o mundo pensaba que ese balón se iba a ir longo e que non tiña futuro, baixouna e conqueriu ese golpeo, ¿no? Que calidade demostrou Cabello, outro xogador tamén con 20 anos. Sí, aquí hai catro xogadores que non pasan ningún dos 20 anos, ¿no? E que non é que viñan a xogar solos, senón que habitualmente teñen minutos. Volve a recuperar Xavi Grande, metía por dentro o pase para Fabricio, non houve entendemento entre Grande e Fabricio. Acaba a bola nos pés de Manu Vizoso, este que recibe Samu Mayo. Aí temos o veterano Héctor, exxogador, entre outros, do Deportivo, primeira temporada aquí no Pontevedra. Está movendo Vizoso para Fontán, tocou atrás para que xogue Pelayo. Por dentro ese pase de Pelayo, o que controla é Jelko Pino. Se pasa a bola por Jelko Pino, hai criterio. Aí temos a Héctor. Héctor con Chiqui. Chiqui volve a xogar atrás con Jelko. Jelko insiste con Chiqui. A ver o que inventa Chiqui. Vaise por dentro, amaga por fora, xoga con Jelko, marchou o control. Carlos, o remate de Charlie. Impactou esa volea de Charlie López na cabeza de Cabello. Hubo falta, xogo perigoso cometido por Charlie. Quer impactar e ainda por arriba salta un pouquiño para darlle coller o balón máis arriba, e foi cando chega a impactar coa cabeza do xogador, ¿no? Aí vemos a Charlie, ese control, como intentou rematar nesa posición espectacular, e o que fixo foi impactar na faciana de Cabello. Foi a mágoa, porque se ese primer control o baixa máis hacia a súa perna que a esquerda, tiría máis claro a posibilidade de remate, ¿no? Carlos López, que de momento está a sombra de Rufo, pero o ano pasado Milucho comezara igual e despois encadeou aquela ollo esa presión do Pontevedra, que se estivo de dar os seus froitos con Iago Novo. O pasado lembrarás que encadeara 8-9 partidos seguidos marcando. Sí, o dianteiro, como sempre decimos, que son rachas, Charlie está xerando a súa oportunidade, Rufo ahora mismo está por diante, pero ten que seguir traballando porque ten condicións para ser home importante neste Pontevedra. Aí bola favorable ao Levante. Xa gastamos os primeiros 10 minutos de partido con este resultado de empate a 0. E como vemos de momento, partido moi parello. Moi igual, sí. Xa pensábamos que a idea do Levante era ter o balón un poquinho máis que o Pontevedra, pero o Pontevedra non cede metros nas súas costas. Atención a Víctor Fernández Júnior.
Tocando Víctor Fernández para Navarro, centro de Navarro, quedou un pouquiño atrás, viuse no obriga de facer ese escorzo Fabricio e o remate foiselle a bancada. Tivo Fabricio a posibilidad de pasar ese balón porque estaba o seu compañeiro absolutamente solo detrás del, en posición de posible remate, e ademais perfilado para intentar coller esa volea. O saque de Manu Vizoso, a recuperación moi alta de Algovia. Aí era Óscar Clemente, estaba defendido por Samu Mayo. Conseguiu tocar Iago Novo, este que controle Samu Mayo, saída para Jelko Pino. Non o pensa dúas veces Jelko, ponlla no pé a Chiqui. Vai encarar Chiqui a Xavi Grande. A ver o que fai Chiqui, agora vaise buscando a liña de fondo e forza o córner. Chiqui, unhas veces cara dentro, outras veces cara fora. Ningún defensa sabe por onde lle vai a sair. Sí, é un xogador moi veloz, técnicamente moi ben dotado, moi rápido nas accións, e aí é complicado saber a súa decisión definitiva. O centro de Jelko foi rexeitado pola defensa do Levante. Insiste o equipo do Pontevedra con Chiqui. Chiqui para Héctor, fai ese primeiro caneo Héctor, ponlle outra vez no pé a Chiqui en profundidade para Jelko. Aí Jelko non é un xogador tan explosivo como é o caso de Chiqui, non puido chegar a esa bola en profundidade. O partido está moi igualado, xogándose os dous coas súas armas de principio. Un Pontevedra máis presionante, un Levante que quer ter o balón máis que o Pontevedra, pero que non se encontra nada cómodo a hora de iniciar a salida, porque Pontevedra está prácticamente presionando coa defensa na liña de medio campo, non? Ten o risco tamén de que si non hai unha boa compenetración entre os defensas pode pasar algo con balón longo, pero que está intentando imitar o Barça, ¿no? Bueno, pois é un bo equipo a imitar, dende logo. Porque está unha presión moi adiantada, importante que o poseedor de balón este sempre presionado, que non le teña tempo a levantar a cabeza para poder dar un pase, pero mientras esté con esa idea Pontevedra, pois vai ir ben. Esa bola en longo, chegaba o lateral Navarro, aí ten que curtar Fontán, a ver, Fontán se pode sacar a bola, finalmente será córner favorable ao Levante. Aí teñen a Fontán, os dous xemelgos, sí, Fontán, sí, que foron da man nas categorías inferiores do Celta, ata que un chegou ao primeiro equipo e outro volveu a Vilagarcía a xogar no Arousa. Pero bueno, o outro Fontán agora anda por Portugal, sendo un xogador importante na primeira división portuguesa. Nin máis nin menos, non é pouca cousa. José e Javi. Vai sacar o córner o Levante, moito ollo con esta xogada. Esa execución cara a Fabricio, remate de cabeza de Fabricio, outra vez moi forzado, marchoulle fora. Están buscando un aí outra vez a Fabricio. Digamos que é o que pode poñer ese punto, esa pinga de experiencia dentro da dianteira, porque o dianteiro centro, Espí, ten só 19 anos, e outro xogador que actúa na banda dereita, Víctor Fernández Jr., 17, do ano 2007. Xa case parece un insulto. Xogadores do ano 2007 e xogando regularmente en segunda división. Bueno, está todo o mundo tirando disto. A necesidade fai unha virtude destas situacións, e, bueno, que os rapaces saian sempre bo, porque ahora mismo estamos ollando unhas camadas de xogadores novos espectaculares en todas as categorías. Víctor Fernández Jr., que é fillo do gran Víctor Fernández. Do gran Víctor Fernández, que estivera tantas temporadas no Valladolid e tamén no Villarreal. Chegou a xogar. Un xogador rapidísimo, un xogador boísimo no un contra un, e que o rapaz quer continuar con esa idea, ¿no? De ese xogador dinámico e vertical que era o pai. O pai, xogador de 10, 12, 13 goles en cada unha das temporadas en primeira división. Aí tocou cara atrás Chiqui, xogou con Héctor. Oxe, Víctor non vai a ter fácil, porque Héctor é aí un can de presa o que ten na súa banda. A verdade é que Héctor chega a un equipo onde a banda esquerda do Pontevedra é moi sólida, onde Alex é un xogador que casi a ten en propiedade. É unha institución aquí. Pero que aí está para facer forte o equipo. Ollo Pelayo apoiándose en Xavi Domínguez, ven nese primeiro control Xavi, tocou para Iago Novo. Está diante del Fabricio, non arriscou Iago Novo para poñerlle a bola a Fontán. Agora sí, Pelayo xoga con Fontán, vai encarar Fontán, prefire metelo centro cara a posición de Charlie. Sacou en primeira instancia el Guezabal. Este que ten a bola no pé, Marcos Navarro, defendido por Xavi Domínguez, e o saque de banda vai a ser a prol do Pontevedra.
quere perder ningún segundo Iago Novo, no, finalmente deixa para que sexa Javi Fontán. Aí vai a executar Javi. Jelko. Atrás Jelko con Irazu. Marchou nese primeiro control. Central zurdo. Pelayo. Físico impresionante que tamén ven a reforzar coa baixa tan importante que tivo Pontevedra, unha posición onde Churre tamén tiña os galóns, non? Teña dous xogadores indiscutibles nesa posición de centrais, que eran Víctor Vázquez, Churre e Mario Gómez, Mario segue, pero a perda dun xogador, dun estandarte, do gran capitán como é Churre para toda a temporada, eu creo que xa non vai a ter posibilidade de volver despois desa gravísima lesión de Xeonllo. Pois iso fai que outros xogadores, podes meter a Garay como central, podes xogar con Irazu como central esquerdo, ou a incorporación de Pelayo, que tamén pouco a pouco se irá adaptando aos seus compañeiros. O saque de falta foi de Jelko, rexeite para Chiqui. Coa bola Héctor. Héctor na banda esquerda, recibe Chiqui. Vamos a ver o que inventa Chiqui. Está con el Sergio Lozano, Chiqui. Busca unha liña de pase, atopou a Iago Novo. Esa bola interior que quería meter Iago Novo, tocou Samu Mayo, Xavi Domínguez. Fontán recúa, xoga con Jelko. Está todo Levante metido prácticamente na frontal da súa área. Samu Mayo, pegou Samu Mayo directamente fora. Aplaude Pasarón porque conseguiu engarrafar, meter na súa área o Pontevedra ao Levante. Sí, o está facendo ao longo destes 16 minutos que vemos de partido máis que ben, non? Porque o Levante apenas tivo opcións a aproximarse de pasar da línea de medio campo. Pontevedra está presionando moi arriba. Vamos a ollar hasta cando lle agantan estos folgos que ten agora mesmo Pontevedra e que obrigan ao Levante a estar casi sempre xogando hacia atrás, e iso un equipo do nivel do Levante non é moi dado facerlo. Bueno, veremos o Levante tamén en que está pensando, porque ten partido de Liga non o sábado, non o domingo, ten partido o venres co Racing na Malata. Oye, esta chegada de Navarro na frontal. Bueno, vai a entrada. Estáse queixando Pelayo, veremos de que cor é o cartón, porque vai a ser cartón vermello directo pro lateral esquerdo do Levante. Queda con 10 o Levante neste minuto 18, cartón vermello directo para Marcos Navarro. Eu creo que non admite dúbidas e ollo coa xogada, porque Pelayo reclamou as asistencias de xeito inmediato. Veremos, Milucho, se non hai lesión importante. Colleu no pé de apoio con toda a forza a ir por diante e bueno, mellor pois un ocello. Agardemos que non, dende logo. Eu creo que sabe Navarro o que acaba de facer, pero a entrada dende logo é moi importante. Aí estábamos vendo esa repetición. Bueno, y agardando para que Pelayo poida continuar no partido. Sí, a entrada complicada, perigosísima, porque ten o colleuno co pé absolutamente apoiado no chan e podeches naquizar un nocello perfectamente. Sí. Aí está Pelayo, afortunadamente restablecido. Veremos se pisa ben, se ten seguridade. Bueno, pois outra volta que le damos a eliminatoria, porque vai a ter que xogar o Levante cando menos 70 minutos con 10. E esta é unha eliminatoria que incluso podemos estar falando de prórroga. E pode ser un factor que aínda lle axude máis ao Pontevedra. Aínda fora do partido de hoxe, aínda lle pode botar unha man ao Racing tamén, o cansanzo que poda ter a duración deste partido. Veremos cal é o movimento que fai o Levante. De momento mete a Algovia como central, mete a Cabello como lateral e mete a Cabello como lateral esquerdo. Este é a solución que fai un 4-4-1. Parece que é o normal cando quedaste con menos, non? Ese facer ese 4-4-1 e non arriscar con situacións máis raras, porque evidentemente o Pontevedra está tendo balón, está
11 contra 11 estaba apretando, agora mismo pois terá probablemente a posibilidade de apretalo bastante máis, non? Pois, de feito non hai ninguén facendo trocos de... Quen é o lateral esquerdo que podía substituir a posición de Navarro? Pois é un xogador galego, coruñés, como é Pampín, sí, que está neste equipo do Levante. Tivo moito tempo lesionado tamén, que empezou ben, pero que as lesións fixeron moito dano. Pero de momento non o vemos. Non hai ninguén facendo servicios de 15 metros. Pois igual aguanta con esta situación cun mediocentro como central, como é Algovia, e cun central zurdo de lateral, como é o caso de Cabello. Bueno, de momento está así, poñendo a liña defensiva o Levante. E o Levante que xa o tiña afundido o Pontevedra e que agora o pode afundir un poquinho máis. Sí, agora ten que xogar con cabeza, porque coa velocidade que estaba dando no xogo Pontevedra, seguro que se sigue facendo así vai encontrar ocos na defensa levantina, non? Porque un xogador menos, cando o balón vai rápido, notase moitos... De feito, hai moi poucos equipos, por exemplo, en primeira división. Si situamos este ano o Celta, que con menos eres capaz de aguantar un resultado durante moito tempo con menos, non? Este non é con menos división, e con dous menos. Con dous menos. Como foi o partido das Palmas. Pero en calquer categoría aguantar con menos é moi complicado. O pase a banda, recibe Xavi Domínguez, está pedindo esa bola interior Iago Novo, a ver se pode meter o centro Iago, conseguiu facelo atrás para Carlos López, acaba sacando en defensa el Guézabal. Non pode controlar Espí. E Irazu xogando con Javi Fontán. Volve a pedir Iago Novo. Vai ese cara adiante Javi Fontán xogando con Xavi Domínguez. Xavi Póñenos nun aperto. Este é Samu Mayo buscando liña de lanzamento. Xoga con Héctor. Poña no pé a Chiqui. Aí encara Chiqui a Víctor Fernández. Deixou pasar bien co remate de Charly. Marchoulle arriba. Que oportunidade acaba de ter o Pontevedra neste minuto 22. Xogando Pontevedra como se fose o equipo de segunda división. E Charly acaba de ter unha oportunidade de ouro. A verdade é que o que comentábamos antes de que cando tes o balón e xoga rápido, os ocos aparecen, ainda que hai acumulación de xogadores. É unha mágoa que cando aparezan pois non teñe esa fortuna que esperábamos de Charly, que pudese invocala, non? Pero o balón estaba fenomenal para que ocasión, que pase, tiña o todo. Carlos López para poñer o 1-0. A insistir o Pontevedra con Yelko. É dentro destes pequenos partidos que hai en todos os encontros, agora mesmo eu creo que o Levante está tocado e é un momento importante para o Pontevedra. Está moi tocado, que si está claro que o Pontevedra vai seguir coa idea de ter o balón, de combinar creándolle, sobre todo cando ten espacios, problemas ao Levante. Aí se vai Chiqui, encara Chiqui na área, Chiqui toca el centro. Pro equipo galego, minuto 24 do primeiro tempo, outra vez dende a banda esquerda onde está omnipresente Chiqui, apoiou no seu compañeiro nese carreiro Héctor Hernández, que acaba de facelo 1-0, marcou Héctor, marca o Pontevedra, o Levante con 10, 24 do primeiro tempo. Isto ponse moi ben, Milucho. Sí, ponse como esperábamos que quedase no minuto 90, non? Pero bueno, queda partido para adiante. O Pontevedra non ten que deixarse ir, ten que seguir coa idea que tivo desde o comenzo, cando xogaban 11 contra 11, que era presionar moi arriba e adiantar muitísimo a defensa, e sobre todo presionar o poseedor do balón para que non houvese eses pases longos que lle podían facer dano, e cando a tempo e darlle velocidade que lle está dando Chiqui naquela banda, que está sendo un coitelo clavado na defensa do Levante. Todos o coñecemos. Seguramente Xavi Grande, o lateral dereito, estivese advertido, porque seguro que Calero, adestrador do Levante, sabe das cualidades de Chiqui, pero unha cousa é saber das cualidades e outra cousa é enfrontarte a él cara a cara. E é un xogador na segunda federación ou na primeira federación absolutamente diferencial. Cando Chiqui ten espacios é moi difícil de levar, porque ten moi bo regate, ten moi bo un contra un, ten moita velocidade, ten moito desequilibrio
en vertical, fai que as defensas se meten cada vez máis para atrás, e despois chega un momento que se meten dentro da área e é imposible poder entrar, porque estás máis pendiente dun posible penalti que de outra cousa. E non esquezamos que un xogador que xa sabe o que xogar en Liga de Fútbol Profesional, cando estaba no filial do Lugo, chegou a debutar no primeiro equipo. Si, unha mágoa que despois de... Que non tivera continuidade. Iba a decir que non, que é un xogador que ten todo para ser un xogador importante, en cambio, pois deixou pasar demasiadas oportunidades, non? Tocando Yelko con Samu Mayo, Héctor, e agora eres o Levante, que fas, Milucho? Porque hai que sair un pouco. Esperar que pase un poquinho temporal, non? Porque ahora mesmo é un temporal o que está tendo o Levante. Non ten o balón, que antes ainda tiña un poquinho balón, pero que agora non ten nada, porque con menos vai ter que arriscar e buscar sacar xente de defensa e pasar máis para diante e intentar presionar un pouco arriba, senón debe estar moi cómodo en defensa, que como está ahora desde que hubo esta expulsión. Este Igor Irazu xogou unha banda cara a Xavi Domínguez, o control co peito de Xavi, atrás para Fontán, este con Pelayo presionado por Fabricio, a piques estivo de roubarlle a carteira Fabricio. Sí, pero ainda que foi a roubar, ten que ler a súa posición, ao longo do partido terá que facer eso moitas veces para poder roubarlle a un dos centrales, porque están xogando sempre 2 contra 1 aí en ataque. Vaya diagonal de Fontán, puxo ya no pé a Chiqui, quería facer un regate de fantasía Chiqui, a bola que se vai pola liña de fondo. Aí temos a repetir, este a oportunidade, o primeiro aviso de Chiqui con Charlie, e o segundo prácticamente igual, pero con outro final. O gol, o que vale, o de Héctor Hernández. O córner a prol do Pontevedra. Sacou Yelko, apoiándose en Héctor. Héctor metía o centro, e hai un rexeite, hai que volver, hai que recuar. Estaba fora da súa posición Manu Vizoso, que é o que bota o coiro cara arriba. Moi atento a ese balón longo, porque chegaba con metros o dianteiro levantinista. E xogando cara atrás Héctor con Manu Vizoso, este con Fontán. O Pontevedra buscando o premio gordo, porque o premio gordo é pasar esta primeira eliminatoria, porque despois garantes casi seguro xogar contra un equipo de primeira división. Irazu, Pelayo con Samu Mayo, de novo Irazu. Aí temos a Fontán. Está completando de momento 27 minutos a un nivel altísimo. Hai creando, aparte de Chiqui creando moitísimos problemas entre Xavi e Iago, lle están facendo un rompedoiro de cabeza na banda esquerda, porque o lateral que agora teñen non é un xogador específico dese lugar, e está sufrindo moitísimo con os trocos de posición dos dous. E mira como move o Pontevedra, con que precisión e con que velocidade, dende a dereita cara a esquerda. Pasou por Samu Mayo, por Igor Irazu, e agora xogando Chiqui. O pase de Chiqui para Yelko Pino, quedoulle un pouco arriba, non puido tocar a bola do mellor xeito Yelko Pino, e o coiro que acabou nas mans de Andrés Fernández. Este si o gol, a chegada de Chiqui, e como apareceu nesa segunda onda Héctor para poñelo 1-0. E coa dereita, ademais, para que non houvese dúbidas de que podía... Tocou nun xogador do Levante, por certo, pero aí rematando nesa posición. Non lle regalamos nin iso, nesa situación. A piques estivo de evitar que se fose pola liña de banda Iago Novo. Está o Pontevedra coa frecha cara arriba, e está o míster Calero que non o ve ben, porque o resultado é moi xusto. É que non é só o resultado, sino o desenrolo do partido non ten que ollar nada ben, porque está sendo bastante inferior a Pontevedra. Evidentemente ten a disculpa de que é un xogador menos, pero é que... Pero o xogador menos é a partir do minuto 16, e ata o minuto 16... Iba a decir, é un xogador menos, pero estuvo moito tempo, estuvo esos 15 minutos con un xogador igualado e non foi capaz de crearlle unha sola ocasión de peligro a Pontevedra, non? Importantísimo que Pontevedra siga coa idea de ter o balón, de non perdela, e sobre todo de non recuar, porque cando recúas evidentemente hai calidad, os xogadores se poden complicar a vida. Tocou Pelayo, apoiouse en Samu Mayo, este Fontán toca abaixo con Iago Novo, este de cara con Samu Mayo, como move, como triangula este equipo do Pontevedra. Héctor con Chiqui, xa conseguiron o obxectivo, que era poñerlle a bola no pé a Chiqui. Este atrás con Yelko Pino, por aí vai aparecer Héctor.
para Yelko, xoga con Iago Novo. De novo Yelko, Samu. Aparella Samu, Yelko, cando un ven a recibir, outro tiras un poquinho máis pa diante, obliga aos medios centros do Levante a pegarse prácticamente diante das defensas, ¿no? E iso favorece moitísimo a superioridade no medio campo do Pontevedra, que ten o balón continuamente, que apenas o perde. Volve a tocar un central, Irazu, todo Levante metido no seu campo, todo o Pontevedra no campo do Levante, agás os dous centrais e o porteiro. Este Samu Mayo buscou o pase para Charlie, eu creo que Charlie estaba agardando que o pase fora para Fontán. Sí, Charlie agardaba unha devolución de Fontán, non un pase directo hacia él. Sacou Andrés Fernández, jugando con el Guézabal, onde presiona o Pontevedra. Como ten que sacar a bola el Guézabal, unha bola rifada para que a xogue Manu Vizoso como se fose o líbero. Fontán, pegou arriba Fontán, a carreira de Iago Novo. Hai un primeiro despexe por parte de Algovia e outro saque de banda que forza o Pontevedra. Premia Pasarón o partido que están facendo os seus xogadores. Que é moi bo, porque non só un resultado favorable, sino un desenrolo do partido moi favorable, ¿no? O Pontevedra está tendo o control do partido, o control do xogo, está sendo amo señor do tempo do partido, e iso fai que o resultado ainda por riba lle a favor, e que o Levante cada vez este tirándose máis para atrás, porque cada vez defende máis atrás. De novo Javi Fontán con Samu Mayo, tocou atrás Fontán, Pelayo estaba pedindo por dentro Samu Mayo, prefire xogar cara esta banda dereita con Javi Fontán. Agarda Javi, inicia con Pelayo, non ten que ter presa o Pontevedra, que xa fixo máis complicado, que era marcar o primeiro gol. Agora terá que vir o Levante a buscalos, pero é importante que o Pontevedra non nos deixe respirar demasiado. Se tivésemos o dato da posesión, Milucho, eu creo que 80-20, por aí ten que estar a cousa. A prol do Pontevedra, equipo dúas categorías por debaixo do Levante. Outra vez Irazu, xogando con Chiqui, Chiqui gañando a partida, entra Chiqui, toca para Iago Novo, xa se estaba gustando Iago Novo deixando pasar ese coiro. Fontán con Xavi Domínguez, Xavi Domínguez mete o centro, Xavi Domínguez, vai chegar Chiqui, tocou coa man, non hai gol, porque controlou coa man Chiqui. Aí estaba facendo aceno o árbitro, se veía claro, que controlou, que empregou a man Chiqui para facer ese control. Mágoa, porque era outra oportunidade clarísima. Era unha oportunidade boísima, pero bueno, estaba ben anulado, porque non hai dúbida ninguna da acción. Pois outra máis, co Levante engarrafado, co Levante metido no seu campo, na súa área, e o Pontevedra que está entrando como e cando quere. Outra vez Pelayo, bueno, xa Chiqui facendo eses toques. Tocaba co calcaño, isto xa era un pouco de máis. O fútbol ten que ser serio sempre, ganando, perdendo, empatando, e non podes, porque ahora este o partido inclinado hacia o teu lado, pensar que xa está solucionado. O partido lle queda moito tempo, Levante un equipo de segunda división dos vos, que está na parte alta, e que aínda con menos e con alguna reestruturación que fagan na segunda parte, seguro que non vai ser o Levante que ollamos nesta primeira. Por lo tanto, hai que xogar o máis serio posible, intentar solucionar o partido cun segundo gol e deixarse de florituras, non? Porque o Levante ten moita dinamita no banco, aí está Morales, aí está Carlos Álvarez, aí está Pablo Martínez, aí está Iván Romero, aí está Brugué, xogadores moi contrastados en segunda e primeira división. Que seguro que algún van a sair, que non van deixar que o partido discurra polo camiño que está, non? De momento a Calero non lle ten que estar gustando nada como está indo o partido, porque nestes 34 minutos só hai un equipo sobre o terreo de xogo e é o líder do grupo primeiro da segunda federación. O pase para Charlie, estaba pedindo falta Charlie, dio árbitro que non hai nada. Intentaba sair o Levante, ollo para ese pase para Espí, en posición correcta, Espí con Vizoso, remate de Espí, que paradón acaba de facer Manu Vizoso, nese man a man de Espí, Salvador. Falábamos da importancia de Manu Vizoso e aí estivo salvando a primeira que tivo o Levante. A primeira é moi clara, non? Deixan golpear o pase con moitos metros e con moita visión ese pase en profundidade.
A defensa están os dos demasiado en línea, métese polo medio dos dous e gana, ainda que despois está a mano aí para tapar ese balón que parecía que se iba para dentro, claro. Que paradón acaba de facer Manu Vizoso noutra desas xogadas determinantes, esas xogadas que poden marcar unha eliminatoria. Vamos a ver o lanzamento de córner. Primeiro despexe de Iago Novo. Agora toca Algovia. Volve a despexar Iago Novo, ainda que a saque de banda. Isto ten que vir a conta de que a seriedade do partido ten que manterse ata o final. Podes xogar moi bonito, podes animar a xente, podes facer 80 rabonas, pero o partido hai que ganalo marcando goles e disputando. Ten que seguir coa disputa que tivo ata agora, non? E olvidarse de trancalladas que non levan a nada. Sacou Samu Mayo, tocando de cabeza Algovia. Espi, que é un dianteiro altísimo, 19 anos, e está en torno a 1,90 m, 1,95 m. Que ten moito corpo e aí vimos esa habilidade. Seguro que lle está dando voltas a esta xogada porque era a acción que podía meter na eliminatoria o seu equipo. Foi moi clara que tivo Levante. Sacou de banda Cabello, xogou con Sergio Lozano. Hacía tempo que no Levante non pasaba de medio campo. E agora está chegando aí a esa línea, non? O que significa a ilusión e a motivación que chegaron a ter unha ocasión tan clara como tivo Espi, que o equipo cree en sí mismo e cree que pode pasar, non? E por lo tanto volve outra vez a presionar a ver se é capaz de chegar arriba. Que estaba a ser un baño por parte do Pontevedra. Con esta xogada de Fabricio, con el está Fontán, o centro de Fabricio directamente a bancada. E Fontán tapando ben a Fabricio. Tivo precisión este xogador que pasou unha temporada polo filial do Celta. Non acabou de ser titular indiscutible. Era un xogador habitualmente empregado como revulsivo. E fíxate o que é o fútbol que está nun equipo de Liga de Fútbol Profesional. E dos aspirantes ao ascenso. Sí. Que ahora mismo Levante con en sétima posición e con 2 partidos menos. 2 partidos menos, claro. Se gañen eses 2 adiados, que son as contas da leiteira, pero se gañen eses 2 adiados sería o segundo clasificado. Veremos tamén este parón de 15 días como lle afecta. Sí, pode ser que volvan, porque hayan perdido tamén un pouco de viveza de adaptación ao fútbol, a intensidade, a competición, pero bueno, que non é disculpa para o bo partido que está facendo Pontevedra ata este Inter, non? Pelayo amagaba co pase Pelayo, pisa Pelayo, xoga na banda onde vai a recibir Chiqui. O control perfecto de Chiqui, xa está Yelko ofrecéndose. Chiqui está tendo pesadelo Xavi Grande con Chiqui. Samu Mayo, Iago Novo, cara ao outro lado, recibe Xavi Domínguez, foixille un pouquiño control, pero consegue facer a xogada Xavi Domínguez. Estaba en fora de xogo, viña de posición antirregulamentaria Fontán, e ao participar na xogada ergueu a bandeira ao asistente. Fixo un mal desmarque, meteuse en riba del, arrastrou a máis contrarios ainda para arriba, e ainda por arriba pois viña de posición de fora de xogo. Ese o fora de xogo, aí o vemos como se non participase na acción non erguería a bandeira ao asistente, pero ao entrar en contacto coa bola, se era acción antirregulamentaria. Llegou arriba Andrés Fernández, sacou coa cabeza Fontán, o toque de Samu Mayo, revolvíase Iago Novo, foi derrubado Iago Novo, pero dalle continuidade á xogada. Vamos a ver Chiqui, ten a axuda de Héctor, e están Chiqui e Héctor. Banda esquerda, Chiqui, sai do primeiro caneo, remate de Chiqui. Marchoulle fora, outra máis que tivo Chiqui nesa acción persoal. No 39 engadimos unha máis nese taboleiro que xa é unha restra, unha remesa de ocasións que tivo Pontevedra. Darlle metros a Chiqui a hora de recibir, estás vendido, ¿no? Tens que presionalo cando vai recibir, está dándolle eses metros ao lateral que obliga, que dalle tempo a Chiqui facer o control, baixar o balón e xogar por abaixo, e coa velocidade que ten na conducción, pois moi complicado. Estará dicindo Xavi Grande, de onde saiu este que teño en fronte. Sí, pero o que ti dicías antes, seguro que Calero falou dos xogadores do Pontevedra, falaron do equipo en xeral, pero moitas veces unha cousa é velo sobre o papel, claro, e outra cousa é velo en frente. Partido, ¿no?
Pero eu digo que non se atopou moitos xogadores en segunda división que lle estén facendo un traxe como que lle está facendo hoxe Chiqui. Están moitos metros a hora de recibir e cando a Chiqui das metros para recibir estás perdido. Sergio Lozano, envío arriba de Sergio Lozano. Aí ten a vantaxe Manu Vizoso. Chapou con seguridade Manu Vizoso. Esta súa estrea nesta temporada 2024-2025 en partido oficial. Aquí o titular indiscutible, vamos, un clásico como Edu Sousa. Marcha, volve, pero sempre o amo da portería de Pasarón. É un porteiro que non é espectacular, que non é estridente, pero que é todo traballo, todo profesionalidade. Práctico. Tampouco é dos máis altos da categoría, pero aí sempre está como titular Edu. Este Xavi Domínguez, derrubado Xavi Domínguez por Cabello. Outra falta que comete o Levante. Recorden Condez pola expulsión de Navarro, o lateral esquerdo. Ademais unha expulsión que creo que ninguén no Levante pode discutir. No, entrada violenta, está claro. Iratsu. Menos de 5 minutos para o final. Fontán con Xavi Domínguez. Vamos a ver Xavi apoyándose en Yago Novo. Aí temos a Yago Novo. Tocou para Yelko Pino. Remate de Yelko Pino por riba da trave. Outra máis a prol do Pontevedra. As chegadas de segunda línea de Yelko fan sempre moito dano, porque é un xogador que chega aí, toca ya moi ben. Esta vez pegou demasiado fuerte e non foi capaz de dirixila ben, non? Pero a idea dele tocar como interior, un pase a redes que se di agora, non? Dúas de Chiqui, unha de Yelko, unha de Charlie, o gol de Héctor, o gol anulado de Chiqui. Estamos falando de moitas ocasións moi claras que está xerando o Pontevedra. É que non hai ninguna dúbida de que o amo do partido está sendo o Pontevedra. Pero do partido como do xogo. Hai equipos que non son capaces de facer esta bagaxe de oportunidades tan clara en 90 minutos. E o Pontevedra de momento está a conseguir en 45. E vai gañando por 1-0. E se me apuras, Milucho, eu creo que o partido está máis para 2-0 que... Está máis para 2-0 que por empate, está claro. Ben é certo que o Levante tivo unha clarísima. Sí, pero tamén as tuvo Pontevedra, porque as dúas, a chegada esta de Yelko dentro da área pequena, dentro da área grande, a borde da área pequena para rematar, e se lleva aí arriba, non? O toque dende a portería de Andrés Fernández, non puido tocar Espí. Fabricio aguanta, protexe, xoga atrás Fabricio. Óscar Clemente, o remate de Clemente. Directamente as mans de Manu Vizoso, chapou con seguridade. Ben colocado, en deducción a Reseite. Hai un xogador do Levante que actúa como titular, que é o porteiro Andrés Fernández, que ademais é o capitán. Tamén outra institución dentro do fútbol español do fútbol español. Pero por que non pode xogar o suplente? Porque é maior de 23 anos e ten ficha de filial, que é algo que sí se permite na Liga, pero non se permite na Copa do Rei. E disto decatouse o Arousa o ano pasado. Saíulle ben naquela eliminatoria contra o Granada, que conseguira superar por aliñación indebida. É curioso tamén que haxa normativas diferentes. Que pasa que, bueno, unha é da Federación, outro da Liga, e parece que por ninguén quer ceder, e o que pasa sempre. Sí, pero o problema é para o Levante, que non pode xogar co seu... Bueno, tamén o Levante só ten un porteiro con ficha profesional. Sí, tamén é un xogo, un risco que asumes, sí. Ten os outros dous porteiros teñen ficha non profesional. Tocaba Pelayo, xogou con Irazu. Este para Héctor. Móvese Chiqui, vai a recibir Chiqui. Chiqui pegadinho a banda. Non quere dar ningún respiro. Agora era Víctor Fernández. Controlou Yelko, fuixelle un pouquiño a Yelko, pero conseguiu chegar a meter a Viqueira da bota e apoiarse en Fontán. De novo para Yelko. Yelko con Yago Novo. Estaba pedindo Xavi Domínguez o centro de Yago, ese remate de Carlos López, un pouquiño frouxo demais as mans de Andrés Fernández. Sí, colleu moi parado, co balón moi enriba da súa perna, e non foi capaz de darlle velocidade. Hai mágoa que Irazu perdese o control, porque vai a ser un saque de banda favorable o Levante. Esta a última oportunidade do Pontevedra con ese remate de Charlie López. Xogador da
máxima confianza pro adestrador, para Iago Iglesias, que xa o tivo no Zamora. Veu Iago pro Pontevedra e un dos primeiros xogadores que chamou foi a Charlie. E bueno, no Bergantiños marcou goles, no Zamora marcou goles, e o ano pasado no Pontevedra, minuto gol. A verdade é que o ratio estivo bastante ben. Moi ben. Sacou Manu Vizoso outra vez a bola a saque de banda. A bola comprometida que lle deu Chiqui hacia atrás e que se viu moi alonsado da portería. Hai que aguantar este tempo que queda para o final. Quedan 15 segundos para chegarmos ao 45. Estamos agardando a que Secre saque o taboleiro co engadido. Estamos habituados a Secre, pero hai cuarto árbitro. Hai cuarto árbitro, bueno. Secre ten pinta, 2 minutos. Ten pinta de árbitro, pero xa de árbitro moi caducado, ¿no? 2 minutos pola expulsión e tamén pola atención de Pelayo. Pues hai que aguantar estes 2 minutos. Xavi Domínguez, bueno, ou hai que buscar unha acción para un segundo gol. Xavi Domínguez, deixa pasar Yelko, o remate de Chiqui. Encheuse de balón Chiqui, outra máis para o Pontevedra, que agora sí está perdoando. Está perdoando. Que ocasión acaba de ter Chiqui. Wow. Agardemos que non lamente todas estas oportunidades que está estragando o Pontevedra, porque, bueno, e aí vai outra, porque acaba de facer o control Xavi Domínguez, porque se vai de Algovia, acaba de derrubar Algovia Xavi Domínguez, e eu creo que podía ser incluso merecedora de cartón. A ver, o que comentábamos antes, a diferencia dos arbitraxes das categorías pequenas a estas, ten tamén que notarse, non? O árbitro considera que bueno, que falta un empurrón nas costas e pouco máis. Pois falta a prol do Pontevedra, pegará Héctor. Sí. Seguro que vai a ser a última do primeiro tempo, porque quedan 30 segundos. Ven un Manicho a tirar a falta de aquí, o balón a ir pechadiño buscando portería. Ese envío de Héctor, a ver se pode haber algún cabeceador. Aí é un equipo moito máis corpulento Levante. Agora hai que estar atento nesas vixianzas defensivas. Quen estaba atento é Manu Vizoso, porque viña na carreira Fabricio. Ese pase de Vizoso que acabou controlando Óscar Clemente. Lozano, a bola de Lozano de novo para Espí, e outra vez sae Vizoso. Controla Samu Mayo. Vamos a ver que o partido está tolo neste engadido. No, vai a poñer o punto e final o árbitro esta primeira metade. Unha primeira metade, Milucho, lateral esquerdo. Bueno, estaba claro que non lle resultou moito o experimento de meter o central, o medio centro del central e desplazar o central ao lateral esquerdo, porque en medio campo perderon prácticamente todo o norte, non? Apenas tiveron o balón, e agora como coa chegada de Dela, un central con experiencia na segunda, porque vendo o Villarreal B da temporada pasada, porque un xogador con moi boas maneiras e moi boas condicións para triunfar nisto do fútbol, e que está xogando todo. Agora mesmo, pois, o Levante o que ten que pensar é que ten que darlle a volta ao partido, non? Pero é chamativo que o troco sexa para poñer alicerces, poñer estrutura defensiva. Porque no medio campo tivo muitísimos problemas cando baixou a xogar o central a medio campo. Perderon a posesión, o pouco que tiñan de posesión, e o que comentábamos a primeira metade, un 80-70, un 80-20 de posesión, ou un 70-30 como moito, non? Aí temos o Pontevedra que mantén os mesmos 11 xogadores que principiaron o partido, e que xa vai esa primeira xogada ao ataque. Pola banda dereita, Xavi Domínguez. Xavi Domínguez pon o pase para Iago Novo. Iago Novo quería cruzar, petou precisamente en Dela, e acaba de salvar o Levante esta primeira oportunidade do equipo do Pontevedra. Outra vez un xogador que chega de segunda línea con metros, que é capaz de regatear, e que unha mágoa que Iago, se balón lle quedara moi enriba dos pés, e non fose capaz de empalala, ¿no? Lembramos cal é o equipo do Pontevedra, que é unha mestura de titulares e suplentes co que estaba facendo na Liga. Manu Vizoso o porteiro, Fontán, Pelayo, Irazu, Héctor a liña defensiva, Samu Yelko, Iago Novo o centro do campo, nas bandas Xavi Domínguez e Chiqui, e arriba Carlos López. Aí deixou pasar Xavi Domínguez, foi o Chan, Iago Novo. Esa entrada de Javi Fontán. Un cara atrás el Guezabal, jugando con Andrés Fernández. Pega arriba o veterano Andrés Fernández para que pelexe Espí.
Outra vez a bola para Chiqui. Chiqui con Yelko. Tiña no auxilio Óscar Clemente. A mágoa que nos quedamos en ver a Víctor Fernández, ese xogador do ano 2007 que foi o que quedou no vestiario. Pero bueno, realmente non estaba participando. Non participou nada, foi un xogador que non tivo balón, que non tivo desborde, que a súa habilidade e que... E temos o primeiro cartón amarelo do partido para o Pontevedra, tamén moi xusto que ve Javi Fontán. É un cartón que Javi ten que evitar. Agarra, pero despois non sigas agarrando continuamente, porque o agarrón continuado acaba en cartón. Aí temos a xogada de Fontán con Fabricio, xa o tiña rebasado Fabricio, e Fontán non lle concedeu nada a Fabricio. Iso sí, queda agora condicionado todo o segundo tempo por ese primeiro cartón amarelo para un xogador do Pontevedra. Tan só houve un cartón no primeiro tempo e foi un vermello directo, o que viu Marcos Navarro. Sí, é curioso, ¿no?, que un solo cartón é que fose vermello. Algovia poniendo o centro, ese remate de cabeza que marcha arriba. Bueno, primeira tentativa do Levante, que na primeira metade só tivo unha, foi moi clara nas botas de Espí, e que agora intenta botarse un pouquiño cara arriba. Sí, a posición de Dela aquí de central indica que eso, que van a arriscar un pouco máis, un central que rápido, non é moi corpulento, pero é un central rápido, non vai necesitar moito a axuda do xogador desta xente de medio campo, e iso propón que, bueno, que aínda con xogador menos sexan capaces de chegar un poquinho máis. Consegue sair desa primeira expresión o Pontevedra, deixa pasar Yelko, libre de marcaxe Héctor conecta con Chiqui, vai encarar Chiqui a Dela, Chiqui sentou a Dela, senta un segundo xogador, senta un terceiro, toca co calcaño, remate de Xavi, as mans de Andrés Fernández, outra xogada maradoniana de Chiqui, e Xavi Domínguez acaba de perdoalo 2-0. A verdade é que tivo opción a Chiqui de tirar 3 veces distintas, non? Porque foi salido do regate, no segundo regate tiña portería diante, volveu a amagar, tiña portería diante, unha mágoa que esta situación non acabase dentro da portería, non? Tan clara como calquer outra ocasión. Iago Novo quería conectar con Carlos López, pois empeza o segundo tempo igual que acabou o primeiro, co Pontevedra perdoando oportunidades clarísimas. Sí, levamos 3 minutos e medio de partido e o Pontevedra volve outra vez a amenazar o Levante con entrar outra vez na portería, ¿no? O Levante agora ten que arriscar e iso vai obrigar tamén, vai facilitar tamén que o Pontevedra teña máis ocasións e máis claras. E que o que vemos é que o que fai é subir o lateral dereito, que xa tiña problemas con Chiqui, sube o incorpora no centro do campo, prácticamente deixa unha defensa de 3. Vai quedar a banda moi aberta, Dela vai a ter dificultades, pero bueno, é mellor defensor que o central que tiña, o centro que tiña antes, e agora vai intentar chegar un pouco máis. E temos precisamente a Dela xogando con Xavi Grande tocou para Clemente poñía na frontal, ese rexeitamento favorece aos xogadores do Pontevedra, o control de Samu Mayo, foiselle un pouquiño, acabou nos pés de Algovia. Grande quería tirar o cano a Héctor, non puido facelo, Héctor despexa e vai a ser saque de banda a prol do equipo granate. Pero xa levamos segunda metade, unha ocasión clarísima para o Pontevedra, sigue facendo acenos de non coa cabeza Chiqui, porque é o que te dicías, Milucho, sabe que ativo el para definir. Ativo 3 veces para definir. O que pasa que cando deu pase a Xavi xa estaba demasiado pechado ao centro da área para evitar un posible golpeo, ¿no? Dicíamos unha clarísima do Pontevedra e tamén un achegamento do Levante. Aí tocaba el Guézabal, vamos a ver Charlie quería progresar, pero a vantaxe era toda de Andrés Fernández. Pegou ese pelotazo arriba, ten que recuar Héctor. Ese pequeniño agarrón a Carlos, a ventaxa que tiña perdeu toda, non? A experiencia dun central nesa situación que pensábamos que podía ser cartón tamén, pero que foi capaz de, vamos a ver se ollamos, esa acción e el Guézabal, aí ese brazo foi suficiente como para non ser cartón e cortarlle a trayectoria a Carlos. Sacou Xavi Grande de banda, despexou Héctor, de cabeza Algovia, tamén despexa Yelko, o controle de Carlos López xoga a banda con Javi Fontán,
Despregamento físico impresionante de Javi Fontán por esa banda dereita. Sí, se queda o centro Javi, que está facendo un moi bo partido tanto en defensa, que prácticamente non deixou pasar unha sola vez a ninguén por a súa banda, como en ataque chegando. e ademais agora, bueno, a lesión de Churre a quen puido beneficiar é a Fontán, porque estaba xogando Garay como lateral dereito, Churre como central, e esa lesión fai que pase Garay ao centro a defensa, e Javi Fontán ábrese a porta da titularidade. Vamos a ver Xavi Domínguez, Xavi, o remate de Xavi, desviado ese lanzamento de Xavi Domínguez. Iso todo ben, menos a finalización, o recorte hacia adentro, buscando abrir o ángulo de tiro, e bueno, empalou demasiado hacia adiante, o balón se foi moi desviado. Ten que arriscar, está buscando arriscar o Levante, está xogando un pouco máis arriba, e cando arriscas contra o Pontevedra pasa claro, isto. Pero si quer pasar a eliminatoria, pois non lle queda máis remedio que facelo, sino outro xeito é pensar que a eliminatoria tes perdida, porque vas por diante, vas por no marcador. E esa falta cometida por Pelayo sobre Espí, non entende o xogador asturiano, a última fichaxe do Pontevedra. Restablecido Espí, esa xogada que se ha saído un golpe no nocello, entendeu o árbitro que había falta. Tocando para atrás Cabello, Andrés Fernández buscando a corpulencia de Espí, estaba defendido por Irazu, agua que non puidera chegar Chiqui. Este Xavi Grande atrás con Óscar Clemente, recibe el Guézabal Dela, a parella titular ou máis titular no centro de defensa do Levante nos partidos de Liga. Ollo Yago Novo que meteu a perna, conseguiu roubar, toca por dentro para Yelko, aí faltou un pouco de arrincada a Yelko. Volve xogar o equipo do Levante, Xavi Grande, ten que estar atento Manu Vizoso, estaba facendo aceno Fontán de que saíra e chapou Vizoso. Sí, un balón complicado, porque un balón que bota entre os dous, que xenera dúbidas entre o porteiro e o lateral. Deixou atrás Héctor, xogou con Irazu. Xa levamos case gastados 10 minutos deste segundo tempo. Vai erro acaba de cometer Irazu. Algovia, Clemente, o pase que quería meter Clemente acabou sendo un tiro defectuoso. Sí, deulle exterior sí. Totalmente, sin forza ninguna, porque o balón estaba moi enriba da súa perna, ¿no? Pero este tipo de erros son os que non se poden cometer. Hai que darlle oportunidade ao Levante. O Levante plantando a defensa tamén no medio campo, e a ver se capaz de roubar preto da área contraria, ¿no? Porque se tens que despois volver hacia atrás como agora, son moitos metros para correr. A carreira de Xavi Domínguez, está pedindo Yago Novo, tamén Yelko. A ver a quen atopa Xavi Domínguez, ergueu a cabeza, buscaba a Chiqui, o rexeite para Samu Mayo. Samu Mayo conduce, Samu Mayo xogou para Chiqui, Chiqui de novo con Samu Mayo, este fai o caneo. Non tiña demasiado claro Samu, a piques de ser derrubado. Chiqui, ollo que acaba de marcar Chiqui, están pedindo penalti os xogadores do Pontevedra. Despois verémolo na repetición. Pois a imaxen dá a sensación de que Chiqui é derrubado, Yelko segue a acción de ataque. Primeiro a xogada de ataque, despois a repetición desa caída de Chiqui. Entraba Yelko, aparecía Fontán. Samu Mayo controla Yago Novo. Que bonito caneo de Yago Novo abaixo, non se pode chegar Xavi Domínguez, e agora cando presiona Yelko, presiona todo o público. Pelayo, outro centro de Pelayo, problemas para Dela, chega Chiqui, o remate ao pau, chega o segundo do Pontevedra, acaba de marcar Javi Fontán o 2-0 neste minuto 12 do segundo tempo. Que xogada de ataque, case que 2 minutos metendo na súa área o Levante, e acaba de marcar o Pontevedra o segundo na terceira onda de xogadores co gol de Javi Fontán. A verdade é que o risco do Levante o levou hasta o límite, pensando en que iba a roubar moi adiantado, perdeu esa salida. O Pontevedra chegou co balón aproximado da área, o balón chega a banda de Chiqui, como sempre busca esa xogada de penalti que pensamos que o toca e que é penalti, pero que dá opción a unha segunda xogada que é imposible nun equipo de primeira división. Mira que despiste do lateral de Xavi Grande,
5 xogadores do Pontevedra na área para rematar un centro lateral. Andrés tamén sale un pouco sin contar que ten a portería prácticamente baleira. Ese segundo gol pon a eliminatoria moi clara. E o lateral dereito chegando como se fose un dianteiro centro, o que Milucho. comentábamos de Javi Fontán, ¿no? Un xogador que está aproveitando moi ben esta posibilidad de ser titular. Bueno, gol por partido prácticamente. Pois xa ten o segundo gol marcado o Pontevedra, non é nin moito menos definitivo, e menos contra un equipo de fútbol profesional, pero este segundo gol dá moita tranquilidade, Milucho. Sí, dá moitísima tranquilidade, sobre todo a tranquilidade que lle dá é ver que o Pontevedra sigue presionando alto, sigue tendo balón, sigue querendo xogar e non a regala, e iso é moi importante, e sobre todo que siga xogando como fixo casi todo este tempo serio, ¿no? O fútbol ten unha parte lúdica, pero dentro hai que ser serio porque os partidos cambian moi rápido. 2-0, avisou Chiqui no 50. Puido haber un penalti cometido sobre o propio Chiqui e chegou este 2-0 do Pontevedra, repetimos, máis que merecido, dun Pontevedra que vai a meter 3 trocos. E ollo, non son 3 xogadores calquera os que entran, porque ven a primeira unidade. Ven a primeira unidade ao campo. Que non ollara o Pontevedra noutras jornadas diría que a primeira unidade esta, ¿no? Porque a verdade que están facendo fenomenal, pero bueno, van a sair 3 xogadores que son titulares durante toda a liga, desde que empezou a tempada, ¿no? Vamos a ver esta xogada que a comeu Cabello. Ven con velocidade Xavi Domínguez. Xavi Domínguez está perseguido por Cabello. Agora si o puide aguantar. A ver Xavi se é capaz de sair desa lea. Cabello, Xavi Domínguez, ven na axuda Fontán. Madre mía, Fontán parece que ten 3 pulmóns en vez de 2, porque aparece en todos os lados do campo. O que dá tamén a ilusión de unha vitoria ante un equipo destes, que o esforzo parece que non o notas e que das un 10% máis ou un 20% máis do que habitualmente estás acostumbrado a dar, ¿no? Pois preparados na zona de trocos, nin máis nin menos que Dallison, Rufo e Alex González, que van a entrar no partido. Estamos falando, bueno, Dallison, o mellor xogador do Pontevedra, do que levamos de campeonato até o de agora. Seguro. Canoneiro como Rufo, e un xogador tamén deses que teñen máis de 2 pulmóns, como é o caso de Alex. Aí saiu rapidísimo Vizoso, que nese tipo de xogadas está moi atento. Está moi atento, está xogando sempre un metro por diante da área grande, está intentando anticipar o que va a facer o dianteiro ou a xente do medio campo no pase longo, e chega casi sempre a elas, ¿no? Minuto 60 de partido, meterá 3 trocos o Pontevedra. Aí sacou Fontán, botouna directamente a bancada. O Pontevedra encamiñándose cara a segunda eliminatoria da Copa do Rei, encamiñándose cara a un sorteo que hai que estar moi atentos, pero sí, bueno, un equipo de primeira división vai vir a Pasarón e a ver se hai sorte no caso de superar a eliminatoria. Repetimos, a cousa está encamiñada, pero hai que rematar a faena. Sí, vamos por bon camiño, quedanos 30 minutos máis o que queira engadir o colexiado, pero bueno, a tranquilidade ya o resultado evidentemente, pero tamén a actitud do equipo, ¿no? Según estaba dicindo, estaba me arrepentindo porque poñer o carro antes dos bois, por iso sempre mala cousa. Que a tranquilidade xa da iso. Ahora, o fútbol é un deporte imprevisible muchísimas veces, pode baixar e o Levante darlle a volta ao partido, pero Ollo centro, remate de Dela, parou Vizoso, estaban pedindo fora de xogo os xogadores do Pontevedra. Ergueu a bandeira o árbitro asistente, pero moi seguro Manu Vizoso. Sí, apenas cometeu erros, excepto a primeira xogada do partido, que o balón lle pasou por debaixo dos tacos, seguro que lle mermou un pouco a confianza, pero a partir de aí estuvo moi sólido, moi serio ata agora, non? A conducción sempre elegante de Iago Novo. Chiqui na frontal, Xavi Domínguez, o remate, que paradón acaba de facer Andrés Fernández para salvar o 3-0. O remate de Xavi Domínguez e a rede. Esa é unha boa actitud de chegar, intentar finalizar e vamos trocos. Vamos a ver os 3 trocos do Pontevedra, porque vanse facer antes de que se saque o córner. Iago Novo, Charlie e Iago Novo, e faltanos o terceiro, Héctor.
Sí, home por home, Alex por Héctor, Dallison por Iago, Rufo por Charlie. Realmente saben os que estaban sendo titulares nestas tres posicións. Sí, la verdade é que o fixeron os tres moi ben, deronlle esa intensidade que a mellor non tiñan porque lle faltaba partidos, pero merecen esa ovación que están levando. Os berros de Pontevedra dende a bancada, unha bancada de Pasarón que está gozando ao máximo co espectáculo que ofrece o seu equipo. E agora, pois, se alguén do Levante non coñece a Alex ou a Dallison, sí, que se prepare. Son xogadores que, bueno, Dallison, Alex o mellor xa non tanto porque... Mira, aí recibe Xavi Domínguez, o remate de Xavi rexeitado por Dela. Decía que Alex é un xogador xa veterano, con moita experiencia, moi conocido na primeira federación, segunda federación, pero Dallison é unha das revelacións dos últimos anos no fútbol de segunda ref. É un xogador que está tendo moitas opcións de cambiar e entrar no fútbol profesional. A mí dame que ano que ven é xogador profesional absoluto. Un pouco calcaño Chiqui, apoiándose en Yelko. Samu Mayo presiona a Sergio Lozano, un pouco a falta de impotencia a que acaba de cometer Sergio Lozano. Este Alex Fernández vai sempre arriba o capi do Pontevedra, o remate de Alex, a pique se estivo de desvialo xusto Rufo e de darlle camiño cara a portería, pero aí estaba a conexión Alex Rufo. O Pontevedra, a pesar deses tres trocos, sigue coa mesma idea de fútbol, presionar a salida, obligando a Andrés, como agora, que tire o balón longo, que vai disputalo a xente do medio campo, pero que nada de regalar espacio, ni regalar tempo. O toque de Chiqui, a conexión con Dallison, entra na área Dallison, xa viu a posición de Xavi Domínguez, fallou no último momento no remate. Insiste o Pontevedra coa chegada de Fontán, este que anticipa é Pelayo, que equipo o de segunda, que equipo do segunda federación, que non... Sí, a verdade é que parece increíble. O partido dese de Pontevedra é espectacular. Todos, absolutamente todos, están dando un nivel altísimo e están anulando a un equipo da Liga Profesional, que dos vos da Liga Profesional que está sufrindo pois casi unha humillación en Pasarón, ¿no? Tocou Yelko, xogou atrás para Pelayo, vai a meter a Morales e a Andrés García, bueno, e a Carlos Álvarez. Este tamén mete o Levante os primeiros espada que tiña aí no banco. Sí. Jugando Yelko, atrás para Samu Mayo, Dallison, o pase interior, a chegada de Alex González, con moita forza, pero quedoulle un pouco curtiño ese pase a Dallison. Loita Espí con Irazu, Espí metendo o pase profundo, pero é a Dallison e xoga con Manu Vizoso. 20 minutos do segundo tempo, quedanlle 25 Pontevedra. Está gañando por 2-0. Os goles de Héctor e de Fontán. É curioso, Milucho, marcaron os dous laterais. Sí. É importante que nun equipo os goles non estén personificados nun solo xogador, evidentemente, ¿no? Pero que os dos que marcaran ante un equipo de segunda división, se son os dous laterales, indica que o Pontevedra foi moi ofensivo desde o minuto 1, que tivo un plan de partido moi rentable, moi adecuado, porque senón porque xa non só os dos goles, é que Fontán chegou máis veces ainda con peligro como para facer ese terceiro gol. Xoga Pelayo con Manu Vizoso, aí agasallou a Fabricio con ese pase. Hai unha posibilidade de atacar o equipo do Levante. Fabricio, caneo de Fabricio, tirou o chan a Yelko, que estaba pedindo falta, o remate de Fabricio e outra boa intervención de Manu Vizoso. O Guamán saca a mano aí a un balón raso que colle un poquinho a contrapé, pero que está moi atento. Esa acción de Fabricio, bueno, vai agarrón, sí. O que lle fixo Fabricio a Yelko. Curioso, o atacante facéndolle a falta ao defensor. Non indicou nada o árbitro. Alex quería conectar con Rufo, este que controla el Guézabal. Aí tocou o xusto Samu Mayo, pero non recuperou o Pontevedra. Foi derrubado en falta clara de Xavi Grande, perdón, de Alex González sobre Xavi Grande. E aí temos o triple troco no Levante. Van a entrar Morales, Andrés García e Carlos Álvarez. O primeiro que marcha Sergio Lozano, marcha Espí e tamén marcha
Pois creo que Xavi grande. Xavi grande que ten que ir. Ten pesadelos. O sono que lle espera esta noite é complicado. Ademais quedan en Vigo, non sei eu se dormirá moito. Que as luces marearán moito, non. A verdade é que non estuve nada afortunado e creo que non entendeu como ten que ser o marcarse a un xogador que é complicado cando recibe, non tens que deixar recibir, está claro. Podes chegar a sair relaxado pola diferenza de categoría, non? No, eu creo que el, ainda pensando, seguro que o desarrollo dixo que tiña que ter moito cuidado con el, pensaba que as súas condicións se iban a aceptar a frenar a idea de Chiqui, pero a idea de Chiqui tens que apretalo antes de que reciba. Como recibas, estás complicado. Está complicado porque ten moi bo un contra un. Aí hai problemas, está claro. Xogando Yelko con Chiqui. Agora Chiqui ten outra parella de baile, Andrés García. Este sí o titular. Que vai ser un pouco máis complicado. Primeiro porque ven máis cansados a Chiqui das carreiras que fixo, e segundo porque é un xogador específico dese sitio e que ten máis experiencia a hora de frenalo, seguro. Irazu ten na banda a opción de Alex González. Recibe Alex González, tírase cara adiante o capitán, vai con todo Alex González. Quería conectar con Chiqui, a ver se pode chegar Yelko a ese rexeite. Tocou o xusto Yelko, pero saiu o Levante. Ollo este xogador número 24, a calidade de Carlos Álvarez, e despois a efectividade de Morales. Morales con Fabricio, tocaba con calcañar Fabricio, anticipou Pelayo, sacará de banda o Levante. Está moi seguro Pelayo, moi atento, moi agresivo nas entradas, está interpretando que os minutos que ten que aproveitalos. Esta é unha oportunidade de ouro. Mais un partido contra un equipo de primeira división, estálle saindo ben a todo o equipo e el ten que aproveitar para amosarse se quere ser titular. Xavi Domínguez, que doulle un pouco atrás o Caneo, deulle tempo a Algovia case que a roubar, de que saiu moi ben Xavi, apoiouse con Chiqui. A ver Chiqui, a ver o que inventa. Agora freou un pouco mellor e conseguiu roubarlle a bola. Era dela o que estaba con Chiqui. Pensaba que era Andrés García, non, foi dela. Dallison, o pase de Dallison, o control de Rufo deixa para Xavi, Xavi remata, córner. Bonita esa combinación, Dallison, Rufo, Xavi. Están combinando moi ben, están tendo o balón con tranquilidade e tendo moita precisión nos pases, e isto... Eu creo que Xavi xa está no final das súas prestacións. De feito, vai entrar Garay. Seguro que Xavi non lle queda máis alento para entregar, e a verdade é que o fixo moi ben. Por un xogador tamén que non tiña minutos e que sales aí sin ritmo de xogo. Dallison, Alex González, Samu Mayo. Saia por el Andrés García. Xogou atrás Samu Mayo con Alex González. Movía Alex, non puido chegar ao seu destino, que non era outro que Chiqui. Tocaba por dentro Óscar Clemente, acabou despexando Irazu e témolo troco no Pontevedra. Non, pois vai a sair Pelayo e vai a entrar Garay. Non sei, supoño que o tería na cabeza Yago. Mira, agora estálle dicindo a Xavi que avisar antes, sí. Que avisar antes. Pero é que o quinto troco vai ter que facelo de seguido Yago, porque a Xavi Domínguez como moito unha carreira máis. Marchou Pelayo, entrou Garay, como todo o Pontevedra. Pelayo que estivo a un nivel moi alto. Moi alto, o que comentaba antes de intensidade defensiva. Atención a Morales, entraba na área, tocou o xusto Alex González para incomodalo. Andrés García. Andrés García mete o centro e a ser córner. Pero xa vemos que se participa Morales, se participa Carlos Álvarez. A sensación de perigo está aí. Sí, que tamén o esforzo foi importante. Que era a nova entrada de tres xogadores novos así repentinos no terreno de xogo. Durante un rato estás un pouco desequilibrado, un pouco parece que fora de sitio, e o Levante está aproveitando. Saque de córner, o remate a rede. Acaba de marcar o gol Morales. 20 minutos quedan para o final. A primeira que lle chegou meteu na rede o comandante Morales. Pontevedra 2, Levante 1, volve a abrirse a eliminatoria. Era unha mágoa que despois dos espectaculares 70 minutos que fixo Pontevedra reciba este gol
que nos faga sufrir os últimos minutos, porque eras ou non 20 minutos no fútbol, ainda que sea con un xogador menos, pero é un equipo de maior categoría que ti, que os xogadores demostran que teñen nivel, porque ahora mismo prácticamente xa está o equipo case que titular no terreno de xogo, pois feiche sufrir, está claro. Entrou Andrés García, entrou Morales, entrou Carlos Álvarez e entrou Dela, que son catro xogadores habituais, mais os que xa tiña do equipo titular habitual Calero, pois agora mesmo conforman un equipo moi competitivo. E Morales, a sensación de perigo en cada unha das accións nas que participa. Porque acaba de mostrar que a vez que lle cae un balón ese xogador que marcou tanta diferencia no fútbol español en tantas temporadas, ¿no? Pasan os anos, ten 37 anos. Pero o olfato, cheiro de goleador. O gol, bueno, por algo estivo tantos anos en primeira división, e por algo ano pasado estaba xogando nun equipo que, bueno, como Villarreal, que estaba en competicións europeas. Saque de banda a prol do Levante. Pois parecía un partido controlado, unha eliminatoria controlada, pero contra un equipo profesional. Sí, tes que pensar que non podes, hai que rematalo. Non podes ceder nada, ¿no? A intensidade ten que ser a mesma, non tes que ser 2-0. Sempre se di que o 2-0 é un resultado peligroso. A mí me gusta ganar sempre 2-0, ainda que sea peligroso, pero que se che meten un gol o ánimo ben baixo, bueno, é cuestión de cada un. Vamos, Rufo. Aí roubou Rufo. Son 3 xogadores do Pontevedra que atacan. Está Rufo, está Xavi Domínguez, está Dallison. Recibe Xavi Domínguez, fai o caneo Xavi Domínguez, está agardando por un compañeiro. Atopa a Javi Fontán. Toca Yelko, reviravolta de Yelko. Yelko insiste con Xavi Domínguez. Pide Rufo para rematar. Xavi Domínguez. Estivo pausa Xavi Domínguez para buscar a opción de Dallison. Agua que non lle chegara aos pés o hispano-brasileiro. O pase foi demasiado despacio e non lle deu tempo a defensa a tapalo. Fontán, centra Fontán. Aí estorbaronse entre Rufo e Dallison. Chiqui para Alex González. Alex González pon o centro. Hai un rexeite na frontal. Chegaba Yelko, conseguiu sacar o equipo do Levante e vai haber falta. Falta a prol do Levante. E Xavi Domínguez, agora sí. Non dá para máis, dicíamos que non aguantaba un pouco máis. Está Iago jabeando polas paredes porque non avisou de antes. E vai ter que esgotar o último troco que lle queda para sustituir a Xavi Domínguez. Troco no Levante. Marcha Clemente, entra Pablo Martínez, outro titular. O cerebro do equipo, o xogador no medio campo máis importante deste equipo, coa calidad enorme, con a boa visión de xogo e que nos vai complicar a vida tamén. Pois un xogador que o ano pasado fixo unha temporada espectacular, Pablo Martínez, 6 goles, titular indiscutible. Aí temos o troco no Pontevedra. Xavi Domínguez, que vai vir cara a banda e vai entrar o Chairego Rares. Pois ese aplauso que merece Xavi Domínguez, que, bueno, que gañou ese Creto, non estaba sendo titular, pero vaya partidado que fixo. Sí, lle demostrou a Iago que poderá contar con el cando necesite, facendo as cousas así, seguro que coa ilusión que lle mete esta boa actuación súa. Xavi vai ser un xogador importante no desenrolo da Liga, non? Aí temos outra das fichaxes deste ano, Rares, xogador do Villalbés, non? Ataca o equipo do Levante. Andrés García, Algovia con Dela. Está nesa primeira presión que fai Rares. Sabe que vai a ter que empregarse a fondo, sobre todo no traballo defensivo. Andrés García non puido marchar de Dallison, pero vai a ter un saque de banda a favor o Levante. Andrés García con Carlos Álvarez. Carlos Álvarez o pase interior, o despexe de Irazu para que corra Rufo. Taxe para Elguézabal. Apoiouse en Dela. No centro ten a Algovia. Pega arriba Algovia, quere xogar rapidamente en ataque. Fabricio en profundidade para Morales. A chapada de Manu Vizoso. Sí, a verdade é que dende o gol o Pontevedra parece que lle entrou un poquinho medo, que deixou de presionar tan arriba, e o Levante
É normal, Milucho. Agora mesmo hai que guardar o que tes. E o que ten é un pase a seguinte rolda. Dallison, Jelko, xa vira o movimento de Rares. Outra vez petou a bola en Jelko. Alex González con Samu Mayo. Está pedindo no outro lado Fontán fai no doado, apoiándose en Irasu. Jelko con Rares. Aí o que recibe Chiqui. Encara Chiqui na frontal para Jelko. Esvarou no momento máis inoportuno, porque xa tiña preparado o remate. Sí, Rufo deixou pasar ese balón inteligente, a unha mágoa que Jelko chegase e rebalase nese último apoio. O saque rápido por parte do Levante, pero apreta, tenta presionar arriba o Pontevedra. Sí, home, Rares chega a pernas frescas, xa non é Xavi, que xa viña con moi poquinho aire. É o que ten que facer, presionar e buscar as posibles perdas de balón. Controlaba Fabricio, tocou arriba Irasu, pero non puido poñerle a un compañeiro. Será saque de banda para o Levante. 12 minutos, máis lo engadido, e chegaremos ao final do partido. Busca o Levante o empate, controla o Pontevedra, que está en vantaxe dende o primeiro tempo. O Chan Irazu, a lei da vantaxe o árbitro. Dallison. Iba a pitar, parou. Bueno, evidentemente, aínda que erga o asistente a bandeira, como tiña erguida, se o árbitro non pita, está claro que hai que seguir xogando. O que manda é o árbitro. Garay. Sai Garay con calidade, apoiouse en Fontán. Fontán ten por diante a Rares, pero a liña de presión do Levante está moitísimo máis arriba. Obriga a facer isto a Garay. Pegar un pelotazo, pero ia con moito sentido cara a Rufo. Controlou Rares. Revolvese Rares, xoga con Fontán. Este para Garay. Garay en curto con Irasu. Non vai a presionar a salida de balón o Levante, espera máis un fallo nun pase que o roubo. Iso lle vai costar, como agora, chegar a muitísimo atrás a defenderse. Chiqui, marchou Chiqui, conectou con Jelko. Jelko pisa, Jelko xoga na banda, vai a chegar Fontán. Con tempo para controlar, para erguer a cabeza e para meter o centro. A ver que opción toma Fontán. Fontán con Jelko, outro centro de Jelko para Rufo. Non chega Rufo, remate Dallison. Dallison a portería, tocou nun xogador do Levante, vai a ser córner. Outra máis do Pontevedra, protagonizada por Dallison. Pois vai a ter un córner o Pontevedra. E saca rápidamente Chiqui. Jelko, chega Irazu. O remate marchoulle fora por moi pouco. É increíble que un equipo desta categoría como Levante permita que un saque de Curruncho en corto, todo o mundo parado dentro da área, non? A verdade é que dá a sensación de que está que saca un pouquinho a ilusión. Bueno, despois ven o remate do xogador Granate, que pudo haber sido ese terceiro gol que estamos esperando todos. Pero insistimos que non marca o terceiro Pontevedra. Isto vai ter emoción ata o engadido. Caña 2-1 o Pontevedra. Estaba fora de xogo Fabricio. Ben Irazu, agora xeonllándose. Seguro que para él, bueno, un partido desta intensidade tamén o notará no aspecto físico. Sí, ademais un partido que concedeu moi pouco, non? Cando Samu, Garay. A saída con Samu. Chiqui, por a pé natural. Esa Chiqui. Encara, xoga atrás para Samu, este con Jelko. Jelko tiña por diante a Rares. Tocou para Alex González, este con Dallison. Encara Dallison, Andrés García, atrás para Alex González. Alex González segue cociñando máis a xogada ao Pontevedra. Dallison, a frontal Dallison, marchou no medio de dous xogadores. Vai a pegar Dallison, que paradón acaba de facer Andrés Fernández. Que acción individual de Dallison que merecía o gol. A acción típica de Dallison, de recortar hacia adentro buscando golpeo perna dereita, Paulongo, bueno, o porteiro de experiencia, de calidad como Andrés, e manda ese balón a saque de Corruncho. Paradón de Andrés Fernández.
E agora sí está tendo outra vez o Pontevedra a posibilidade de marcar o terceiro. O sea, ahora al menos van a sacar de Curruncho, pero hai un 2 contra 1, non como hubo no anterior saque de Curruncho, que estaban os dous solos sacando ali e todo o mundo a dormir, non? Saiu o Pontevedra, entra Samu Mallo, Samu para Rufo, Rufo remate directamente fora, estaba moi forzado. Tivo que rematar de primeira, en vez de facerse control e intentar rematarlo de primeira, porque o pase ben flosiño, ben raso. Vamos ollando a parada de Andrés. Deleitámonos con, bueno, cos detalles de calidade de Dallison. Repetimos, un xogador magnífico e que ademais está a facer unha temporada soberbia. Llegaba arriba, buscaba presión Rufo sobre el Guézabal, por aí chega Rares. A bola para Andrés Fernández, intenta facer a saída con Dela. Riba dele está Rufo tamén, Jelko, tirouse a por todas Samu. Vamos a ver, cartón amarelo para Samu por esa entrada sobre Dela. Segundo xogador amonestado no Pontevedra. Chega tarde, verdad que impacta con Dela, pero non hai máis que iso. Esa xogada que lle custou o cartón amarelo a Samu Mallo. Estaban pedindo maior rigor, sí, os xogadores do Levante. Estaban pedindo, pero nin punto de comparación coa da expulsión. Lembren que o Levante está con 10 desde o minuto 18 do primeiro tempo por un cartón vermello directo a Marcos Navarro. Segue tirado no chan Dela, presionando o árbitro. Sí, tamén buscan que a ver si se anima e saca un segundo cartón máis pa adiante, o partido volve a igualar e o Pontevedra non quere iso tampouco, non debe cair nesa historia. Logo arriba Dela, despexou coa cabeza Irazu. O saque de banda de Andrés García, xoga Carlos Álvarez, presionado por Dallison. Os dos xogadores de máis talento que hai sobre o terreo de xogo. Este é el Guézabal. Ofrécese Pablo Martínez, de momento prefire xogar na banda con Cabello. De novo el Guézabal. Agora sí Pablo Martínez. Carlos Álvarez. Vai cara arriba Carlos Álvarez, buscando unha posibilidade de pase. Primeiro despexe de Igor Irazu. Samu Mallo, Dallison, Jelko atrás. De novo con Irazu. Por zurdo que agora non se complica e ollo. Problema no Xemelgo, xa avisábamos que viña con problemas nas últimas xogadas ao central e o Pontevedra esgotou trocos. Sí, máis unha posición onde unha carreira forzada pode te levar a quedarte coxo nese momento, non? Estaba tamén no último físicamente Irazu, pero el sabe que ten que aguantar. Ata o final do partido ten que aguantar Igor Irazu. 5 máis o desconto, que bueno, que o mellor son outros 5 e ten que intentar aguantalos. Sacou o equipo do Levante, poniendo a bola no central en el Guézabal. Este para Cabello. Agora o Pontevedra ten que estar solidario, xeneroso no esforzo defensivo. Fabricio marchou de Fontán. Boa recuperación a que acaba de facer Jelko. Está fora de posición Cabello. Pode ir a carreira Chiqui. Este segue camiñando cara adiante. Prefire agardar Chiqui, xoga con Samu Mallo. Este con Jelko. A pausa de Jelko. Si, non importa se non tes ventaxa a hora de entrar na área, de ter o balón un pouco aí, buscar a tranquilidade, que obligalos a correr un pouco detrás do balón e buscar un pase no momento oportuno, non? Irazu conectou con Rares. Este Dallison. Pisa Dallison por dentro cara a Samu Mallo. Este atrás con Alex González. Estaba lle dicindo Irazu que a él non, que claro, que non participe. que fora cara ao outro lado. Atopou Alex Agaray. Boa circulación do Pontevedra, prácticamente investiu ou leva investidos 50 segundos nesta posesión. Si, o que comentábamos antes, non ter presa, intentar se hai que xogar para atrás, pero sobre todo ter o balón contigo. Por aí chega Fontán, metía o centro, despexou el Guézabal. Intentaba presionar Chiqui, que non comezase a xogada Fabricio.
Enriba del Fontán, tamén Chiqui. Por aí chega Garay e Ollo que encara Pablo Martínez. Eu creo que Pablo Martínez non se percatou de o que ia encarar era Irazu e buscou o pase cara a Carlos Álvarez. Pase que ainda por riba quedou demasiado corto, non tuvo forza suficiente, o balón lle quedou moi atrás a Pablo. Que boa saída de Vizoso. Samu Mayo está pedindo Yelko, que tamén está completando. Bueno, en xeral, todos os xogadores do Pontevedra están facendo un partidazo. Pois é un partido tamén hai que subliñar o de Yelko. É un partido de 10 para todos, pero sí, a verdade é que Yelko quiso o balón, sientes a gusto, a él lle gustan estes partidos intensos, partidos onde no medio campo hai calidad polas dúas bandas e bueno, a verdade é que o partido de Yelko está a un altísimo nivel. Estaba lle pedindo Yelko precisamente a Fontán que non arriscase tanto nese tipo de pases. Olla a bola interior de Carlos Álvarez, corría Irazu non pode máis. Outra vez o Chan. Por aí ven Chiqui, pode quedar con 10 o Pontevedra. Están pedindo os xogadores do Pontevedra que se pare o partido porque o seu central ten o xemelgo totalmente subido. Pois ten que aguantar, Milucho? Sí, non lle queda máis remedio. Non lle queda outra. Non queda máis remedio. Vamos a ollar tamén o tempo que engade o colexiado, pero ainda nos vai a dar tempo a sufrir un partido que non merecíamos sufrir, porque o Pontevedra creo que foi dentro do minuto infinitamente superior ao Levante en todos os aspectos. Estamos no minuto 88. Isto vais engadir outro minutiño máis. Terá que marchar, bueno, e a ver se pode continuar o xogador, porque igual muscularmente está tan fatigado que non lle dá nin para continuar. Momentos de incerteza. E agora xa ten, bueno, Pontevedra xa esgotou os 5 trocos e hai que aguantar como sexa. Só le quedaría un máis na posible prórroga. A ver se pode seguir Irazu, pero non é... Sí, no, eu creo que non pode, non pode continuar. A ver se seguen traballando aí os fisios con el, pero momentáneamente vai a ter que poñerse Samu Mayo como central. Sí, non vai volver ao terreo de xogo. É moi complicado porque en canto de a primeira carreira rompe de todo. Se traballan con el un par de minutos aí estirando. Complicado. Pois igualase o partido no tocante a número de xogadores con 10 o Pontevedra. Xa estaba con 10 do Levante. Imos entrar no engadido. E se falábamos antes de 5 minutos, se cadra agora vaise a 6 ou a 7. Bueno, parece que Irazu ha ido ben. Está pegando unha carreiriña e a ver se pode incorporarse ao partido. Sí, pero o mellor é sacalo do centro da defensa, deixalo por aí de acompañante de Rufo, porque no centro de defensa necesitas velocidade porque os compañeros van así. Yelko, estamos agardando polo engadido. 6 minutos, chegaremos ata 96. Xoga Yelko, apoiándose en Chiqui. Eu creo que Yelko e Chiqui están sabendo interpretar moi ben o que lle fai falta agora ao Pontevedra. Están dándolle pausa. Están na súa salsa de darlle velocidade cando lle gusta, darlle pausa cando a necesitan. O pase de Garay atopa a Rares con Samu Mayo. Non lle fixo aí moito favor a Irazu, pero Irazu conseguiu poñer o pase na bota de Alex González. Xa esgotamos os primeiros 30 segundos do engadido. Samu Mayo, Yelko Pino, Fontán. Está agardando Chiqui polo momento de comezar a carreira. Aí entra Chiqui na área. ¡Qué golazo de Chiqui! O que máis o merecía. Marca o terceiro Pontevedra. No engadido, sentencia eliminatoria Chiqui. ¡Qué partidazo de Chiqui! ¡Qué partidazo do Pontevedra! Culminado do mellor xeito con este terceiro gol. A verdade é que espectacular. Como aguantou, primeiro como Yelko esperaba o movimento de Chiqui, como Chiqui aguantou a posibilidade de meterse, Yelko meteu o balón no momento oportuno e depois o golpeo de Chiqui foi espectacular. ¡Qué golazo de Chiqui! ¡Qué partidazo do Pontevedra! Poñéndolle o ramo
Eu creo que a un dos mellores partidos que xogou o Pontevedra nos últimos anos. Acaba de poñer o 3-1, acaba de sentenciar a eliminatoria e acaba de demostrar que é un auténtico equipazo. Con un toque Chiqui orientou o posible golpeo e despois nada, hai que metela na escuadra, que non é nada doado, pero ela a meteu. Pois agora sí, bota Pasarón, festexa o pase. Houbo 15-20 minutos de dúbida despois dese gol de Morales, pero eu creo que este 3-1 é moi merecido. E ollo que acaba de roubar Chiqui, que pode vir o cuarto. Entra Chiqui, mete o centro, viña Dallison totalmente libre de marcaxe. De novo Chiqui. Eu creo que é un pase merecidísimo. Merecidísimo, a verdade é que desde o minuto 1 o Pontevedra foi infinitamente superior ao Levante en todo, en actitud, en xogo, en compromiso, e ao final, pois mira, ten este resultado que... Xa estamos vendo, Milucho, estes son dos partidos que poden enganchar a unha afección para o resto de temporada. Sí, pero a mágoa que solo se enganchen os partidos de Copa, ¿no? Que é importante que a Liga os necesita, os afeccionados, que Pasarón ten que volver a ter boas entradas como tiña en tempadas anteriores, ¿no? En Pontevedra, que non ten 3.000, 4.000 xiareiros afeccionados de carné, pero ten muchísimos tamén máis os seus alrededores que teñen que dar unha man a este equipo para conseguir o seu objetivo, que é salirse desta segunda red, ¿no? Aí teñen o Pontevedra controlando o partido. Agora xa coa tranquilidade do resultado, porque estamos con 3 minutos e medio sobre o 90. Quedan 2 minutos e medio para que o árbitro asubíu o final e que para que o Pontevedra meta a súa bola no sorteo de Copa do Rei, e por Pasarón virán primeira. Sí. Despois hai que ter un poquinho de sorte para que che toque un primeira destos de... Bueno, os de Supercopa non entran, eses 4 de Supercopa, pero os demais pasaron todos os primeiros. Pode chegar calquera. Atlético de Madrid, Villarreal, Celta, Mallorca, que xa ollaron aquí a tempada pasada. Pero iso que é un premio para este equipo, que bueno, que hai que rentabilizalo, sobre todo fidelizando aos aficionados. Samu Mallo con Rares. No centro do campo recibe Rares. Marcha no primeiro Caneo. Xoga Rares. Apóiase en Chiqui. Fontán metía o centro. Boa defensa do Levante, pero xa está o Levante cos brazos abaixo. O gol de Chiqui fixo que lle caeran os brazos ao Levante. Minuto e medio rematará o encontro. Jelko, Dallison. Aguanta Dallison. Dallison vaise, fai a parede con Rares. Dallison, con él está Andrés García. Está retando Dallison, pisa Dallison. Foi derrubado, dio árbitro que non había nada, pero aí está a presión de Jelko, que lle permite recuperar. A pique se estivo de chegar Rufo. Este que anticipa é Garay. Segue insistindo no ataque o Pontevedra, que está buscando o cuarto. Ollo Rufo, ollo Jelko, chega o cuarto de Jelko, marca o Pontevedra para culminar o partidazo, para culminar a goleada. Pontevedra 4, Levante 1, acaba de marcar o cuarto, Jelko Pino. Bueno, pois aínda que verca mentira, é un resultado xusto. Sí, señor. É un resultado que creo que mereceu e que non hai nada que decir. O Pontevedra mereceu este 4-1, aínda que un equipo sexa dunha categoría outro da outra. E pita o final o árbitro para ledicia de Pasarón. Marcha coa cabeza abaixo o Levante. A festa é completa aquí no campo do Pontevedra, que había tempo que non se vía. Sí, tanta ledicia polo resultado, ledicia polo xogo, ledicia polo ambiente. Creo que foi unha tarde-noite completa de éxito para o equipo granate. Memorable.